cuestionamentos iniciais. Por que facemos? Vale, a primeira parte, a primeira sección de cuestionamentos iniciais é de cuestionamentos para nós mesmos. Para os que nos lanzamos a coller un grupo de persoas e a facer teatro con eles e con eles. Vale, por que o facemos? Por exemplo, podemos facer porque é útil facer teatro. Como dicía Lucho, axúdanos, por exemplo, a que unha persoa que lle costa falar en público que aprenda, ou que se solte un pouco para unha entrevista de traballo, para calquer aspecto durante a súa vida. En unha época como que vivimos agora, que é totalmente da comunicación, canto mellor sexa capaz de expresarse un, eu creo que canto máis capacitemos a alguén para iso, mellor. Porque é divertido facer teatro. Está de puta malo, facer teatro malo, mogollón. É moi divertido. E aparte, algúns facémoslo porque necesitamos facer. Porque unha vez que o probamos, é que se non o facemos como que nos falta algo. Entón, ese é un dos motivos para facerlo, porque ao mellor eu empecé a facer estes obradoiros por unha carencia que eu tive que a mí ninguén me dixo con 13, 14, 15 anos veio vamos facer teatro. Eu cheguei ao teatro moi de rebote, con 25 anos, cadrando aquí con Roberto na universidade, é porque cadrou que por un cúmulo de casualidades. Entón eu dixo, eu non quero que isto lle pase a xente de onde son eu, como me pasou a min. Porque eu necesito. E ao mellor somos capaces de despertar na alguén esa mesma necesidade. É como o teatro aporta cousas moi positivas, esa é a razón pola que empecé a facer estes obradoiros. Pero igual que estas pode haber outras causas, outras causas polas que empezades, e todas poden ser válidas. Seguimos. Cantos e quen? Tamén falaba Lucho da cantidade. Eu creo que o grupo óptimo para traballar co meu método é entre 5 e 10. Se xa empezamos a pasar de 10, ainda podes, pero xa pasamos de 15, isto é jodido, É jodido, sí, esta maneira de traballar. Porque un día faltanche 2, ostras, é unha dinámica moi coral, moi grupal, moi de interacción. Entón, claro, se un día che faltan 2, outro día che faltan 2, e outro día che faltan outros 2, foi toda a merda. Explícome, entón por iso. Sí que hai cousas deste método que se poden aplicar en grupos de 25, cousas deste método, cousas, pero non todo o método, vale? Porque se fai demasiada cantidad de xente, sobre todo por isto. Aunque se vos veñen sempre as 15 persoas ou as 20 persoas, xenial, pero por experiencia persoal iso non pasa. A mí nunca me pasou. Ten un grupo moi amplo que sempre viñesen todos, entón iso dificulta. E tamén crea esas desigualdades que falaba, de que un acaba tendo máis papel, que un acaba queixándose que os outros non veñen, e iso é un marrón, solucionar iso é un marrón. Entón, o grupo, para mí, o grupo perfecto entre 5 e 10. 6, mellor entre 6, non? Porque xa dá para facer parellas, vale, ou grupos de 3. Entón xa 10, pois xa che dá para a mellor distribución. Espero que non se teño que dixer algo máis aquí. Si, despois, quen son, como son a súa variedade, todo o mundo pode facelo, a non ser que sexan, perdón, que teñan unha dificultade psicomotriz ou unha cousa moi grave, pero ainda así podes facer. Eu teño a miña mellor experiencia profesional pasou facendo estes obradoiros na Pobra, que me chegou unha nai dicíndome se podía vir o seu fillo a facer teatro. E digo, joder, claro, que veña. E digo, non, pero que o meu fillo ten autismo. Entón aí botei freno de mano, sabes? Porque, cuidado, non é o mesmo, non? Eu dixi, traio. Antes de que chegase, documenteime a Cristo. Falei con xente, como dicía Lucho, non? Falei con profesionais que saben máis que a mí. A un campo que non sabía nada. Vas buscando, vas preguntando, vas pedindo axuda, vas lendo. A miña maior satisfacción profesional foi un día, despois de realizar unha función na que este rapaz facía teatro, que ele estaba sentado tomando Coca-Cola no bar, como estábamos todos. E a súa nai estaba mirando para ele, e a súa nai caía as bafas. Non porque fixase teatro, sino porque era un neno máis. Entón, este neno fixera teatro igual que os demás. Calquer persoa é capaz de facer teatro, pero depende un pouquinho de nós. E non é fácil traballar con xente así. Claro, eu tiña un, no medio dun grupo de 10. Se tedes 3, a cousa complícase, explícome. Entón hai que saber tamén con quen traballamos, eso é fundamental, vale? Despois tamén, repito, algunhas cousas coitas, vale? Hai xente que é moi tímida, e temos que saber como mellorar iso. Ou hai xente que é moi lanzada, e a mellor é que axudar a que acoge, vale? Entón é fundamental saber, con quen estamos traballando. Os medios que temos, onde imos traballar, en que espazo. Para traballar, eu o único que necesito é un espazo baleiro, moi o Peter Brook, non? A mí dades un espazo baleiro. Antes pedía un espazo baleiro, mas un enchufe, para enchufar un ordenador ou un reproductor de música e poder poñer música. Agora xa non necesito, agora vou co móvil, mas con Bluetooth destes cargado, e non necesito máis. Pero é necesario ter música, ter son,
Eu tamén uso isto para un metrónomo, para traballar ritmos e traballar cousas de afinación, vale? Seguimos? O espazo que sea totalmente baleiro, porque teño chegado a dar un obradoiro, no concentre, dime, sí, ven, que temos un teatro e tal, ensíname algo así. Non vale. Isto non é un teatro. Vale? Isto pode servir para converterlo en teatro, converterlo nun espazo escénico, pero nun espazo de traballo cómodo. Porque na miña maneira de traballar, traballamos físicamente, depois eu vou explicar como é isto. Necesitamos un sitio o máis baleiro posible, é amplo. Pero o ollo tamén ten que ter boa acústica, que ás veces tamén é un problema, que nos poñemos nun gimnasio, por exemplo, non? Ou nun sitio de preparación física. E así como fala unha persoa, empeza e claro, fala outra persoa, e ao final non nos entendemos nada. Iso é importante, que o espazo sea diáfano, limpo, tamén é importante, que o espazo estea limpo, e que a acústica sexa boa, que nos escoitemos entre nós. Vou un poquinho rápido porque aquí non sei se me dá tempo a todo, vale? E, finalmente, para que? Para que? Eu fago teatro, aquí é unha cuestión, talle outra vez, que é, eu non o fago teatro para un fin. A mí non me importa se ao final non somos obra de teatro, quer dizer, se ao final non somos función. A mí, a miña maneira de traballar, non me importa. Eu digo así aos pais, cando me chegan os alumnos, ao mellor non se fai. A mí o que me importa é o proceso. A mí o que me importa é como é día a día o traballo das persoas que están comigo. Vale? O meu enfoque que eu lle dou. Non me importa, porque hai xente que te di, bueno, ides facer unha función en Nadal, ides facer unha función no Entroido, ides facer un tal. Eu digo isto. Non. Aquí imos traballar. E según o que xurda, tenemos unha obra de teatro ou non. Evidentemente, traballamos, sobre todo a partir da metade de curso, cando traballamos con curso completo, a partir da metade do curso traballamos directamente para unha montaxe. Hai que traballar para unha montaxe. Pero non lle dou a importancia fundamental. Para mí non é o fundamental. O fundamental é que o día a día sexa disciplinado, de comunicación entre as persoas que están, de evolución, de mellora, de aprendizaje. Para todos, para quen fai, mas para min tamén. Dito isto, creo que pasamos a outro apartado, que é a actitude. A actitude miña. Todo isto, repito, que é referidas a autoanálise, vale? A miña actitude ten que ser, primeiro, adaptable. Non podo traballar igual, de feito eu, de todos os obradoiros que dei, creo que non houve dous que fosen iguais. Ningún. Porque tens que adaptar o que tes. Tens que adaptar a todo. O que vos acabo de decir. A quen, a onde, a para que e por qué. O todo. O todo. Vale, todo iso hai que ser adaptable. E ao mellor, vas con unha idea, que tens que ter unha idea fixa, unha idea de arranque polo menos, pero chegaches á cuarta sesión, chao. E como non te adaptes, que facemos? Pechamos aquí a porta? Non, hai que ter moita adaptabilidade. Bueno, os que traballades en ensino xa sabedes que isto é ensino día a día, non? Hai que ter unha actitude experta, porque para poder adaptar hai que observar como é a xente, vale? Hai que ver como esa xente actúa, como é, como reacciona ás accións que se lle dan, e sobre todo, o que hai que ser é humilde. O que traballa para as persoas ten que ser moi humilde. Non podemos dicir eso de fais así. Non, eso non pode ser así. Ou iso de a miña maneira de traballar é correcta, a dos demais non. Non, é que non é así. Porque a mellor vas ver a outra persoa que traballa unha maneira totalmente distinta que a ti, pero hai unha cousa, un exercicio, unha acción que che vale para ti. E hai que ter a humildade para decir, joder, pois a mellor estaba me equivocando, e poder corrixir. Eu creo que iso é fundamental. Esa actitude que ten que ter, repito, a miña forma de verlo, a persoa que traballa con xente nova facendo teatro, sobre todo a xente que empeza a facer teatro por primeira vez, vale? Para os que se lanzan a isto, porque seguramente eles vayan a facer teatro porque lles apetece, non? Porque lles gustou unha película, porque lles gustou unha obra que viron, entón iso hai que respetarlo. Vamos, o fundamental, o grupo. O teatro é unha disciplina colectiva, o grupo hai que mimalo moitísimo, vale? Crear un grupo humano que funcione ben é o fin. Ese é o fin. Ese ten que ser o objetivo fundamental. Seres humanos que se leven ben entre eles, que se entendan, que se comuniquen, que saiban expresar o que senten e que saiban recibir o que senten os demais. Ese ten que ser o fin. Se despois de conseguir iso, conseguimos facer un traballo común para unha posta en escena, o perfecto, vale? Pero o fin ten que ser crear un grupo de traballo correcto, que funcione ben.
E despois tamén hai que intentar, dentro desa realidade, o que eu chamo meter o bicho no corpo, que se enganchen, para que sexan produtores, consumidores, experimentadores de teatro, de arte dramática, das artes escénicas. Seguimos. Ai, que puxen? Perdón, dai para atrás, que non sei que puxen. Bueno, o que acabo de decir, verdad? Hai máis? Vale, para empezar a traballar logo un boquillo, vou pedir que 4 persoas me axuden. Unha, vale. 2, 20. 2 máis, por favor. Veña, vamos. Porque así vamos explicando algunas das cousas que fajo no método, vale? Vide para arriba. As miñas líneas de traballo divididas en 3 partes. A primeira é o que dixo o Lucho Facía tamén. Por iso preguntaba. A primeira é xerar grupo, activar, mover físicamente e poñer a traballar a xente, vale? Activar. O teatro é unha disciplina física. Unha disciplina física. Entón, o primeiro, o que eu solo facer é, por exemplo, camiñar. Camiñar é a base do teatro. Camiñar, por favor, camiñar. Entón, mentre están camiñando, digo, por exemplo, cunha palmada que facemos. Listo, a baixar. Vale, cunha palmada a baixar, vale? Por exemplo, están camiñando. Vale. Vale, a mí non puteros un pouco difícil, pero eso vai que vayan estando un pouquinho atentos. Con dúas... Salto. Con dúas salto, vale? Entón facemos... Ben. Ben, e vamos metendo, vale? E cando estamos facendo isto, metemos 3 palmadas ao vídeo. Pero estamos nisto, de repente chegamos un flow, unha pelota, algo así. Entón eu digo, vale, cando eu tira a pelota, hai que chegar a collera. O último que acolla, o último que chegar a pelota, ten que ser 5 flexiones. Entón, claro, por exemplo, collo... Vale? Entón, paso. Carallo, comenzamos a brincar. Non. Papel. Hai collero. Vale, ponse a última, 5 flexiones. Vale, non empezamos a metemos, vale, metemos 2 cousas. Seguimos camiñando. Non está o papel? A ver. E de repente dixo números, por exemplo, es 1, es 2, es 3, es 4, vale? O número que eu dixa, tenes capaz, non teño que pillar. Se ela consigue que en 5 segundos non a pillen, elas faz as demais reflexiones. Se a pillan, ten que ser. Entón, por exemplo, fajo todo así e dixo, papel. Sí, chegaría de último, e fajo. Vale. E dixo 4. Vale, para nos 5 segundos. Vos terías que facer as 5 flexiones. Entendes? E vou metendo a isto e meto unha máis. E chegamos a meter 6 accións distintas. Vinte para arriba. Que isto non vai. O papel, por favor, que é meu. Vale. Facemos 6 accións distintas. Por qué? Porque despois de arriba do escenario vamos ter que aprender a, primeiro, onde me sitúo? Onde están os demais? Hai obxectos. Bato con eles. Teño texto. Teñen texto os demais. E ímola cagar. Sobre todo, ímola cagar. Entón, a miña mente ten que estar experta para todo iso. Para calquer cousa que suceda. Canto antes sexamos capaces de axudar a disociar, mellor. Porque senón, o noso cerebro ponse nunha cousa, estamos en psicología, vai ser cousa de puta madre. Pero as outras 5 que hai que atender, foixen, vale? Seguimos, porque senón non nos dá tempo. Vamos a estar aquí toda a función. Sí. A confianza, bueno, seguimos, confianza na coreografía, vale, colaboración, sincronización, inclusión. No, que se jades arriba. Que non acabou a función. Sí, joder, veña, para arriba. Veña, va. Ainda non nos aplaudiron. Isto acaba que non nos aplauden, veña. Si queres pide un cambio, ¿no? Para aí. Vale. No. Bueno, a sincronización, por exemplo, se dices que eu faço, vale, para que me chates, poñemos en círculo. Para iso de evitar que uns vayan a unha maneira e outros a outra, e intentar igualar e crear un grupo. Entón, das unha palmada, e ti vas dar outra palmada, Vale, pero ten que ser no ritmo que marcaron do primeiro ao segundo. Digo, entón vai. Como o cu. Entón marcamos, marcamos o primeiro, vale? Entón, perdón. Vai comigo. Vale.
Vale, fixemos así, como Goku, pero bueno, vai ver un poquinho mellor que antes, vale? Entón, agora facendo pa, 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 e cando chega ela, únese. Pa. E volve, pa, pa, e cando chega ela, tres. É complicado, Vale, vale, sí. Cando chega ela outra vez, os tres. Pa, pa, e cando chega de novo, os catro, vale? Ese con 10, xa será un pouco máis complexo, non? Vale, vamos, entón vamos. Como foi? Foi ben ou mal? Como tú. Ah, bueno, esto hai que traballarlo. Vale, poñemos para arriba, saímos mal, pero non pasa nada. Vale? O é o principio de aprendizaje, sabemos que para baixo non podemos ir, non sei para arriba, vale? Non sei yo. Entón, sincronización, para que se escoite. Traballar a escoita teatral. En teatro é fundamental a escoita. Vale? A acción-reacción, tamén falamos mucho disso, ¿no? De que para eu facer algo ten que coincidir co impulso que me deron previamente. Fai que me toca. Hostia. Non, tócame de verdade. Entón sí, vale? Porque senón crease moita falsa interpretación, moi anticiparse as cousas, vale? Entón para iso hai que estar. E despois para que isto é como se temos unha orquestra e temos un instrumento que vai alá e outro que vai alá. Non, ten que ir todos ao mesmo tempo. Se temos nunha a 80 pulsacións e outra 100 pulsacións, hostia, iso é mierda. Teñen que ir todas as mesmas pulsacións. E para iso facemos isto, vale? Para a sincronización. Para traballar, sobre todo traballámoslo como xogo, porque ao final o teatro é un xogo. E traballámoslo tamén para que haxa escoita teatral. Vale? Por exemplo, mandamos camiñar, camiñen. Entón, toco vos, vale? Entón, por exemplo, fago. Cando toco, que escapa, correcto. Se toco por aquí, cal é a escapatoria normal? Para atrás, verdade? Ou seja, iso que temos que traballar, vale? Traballar todas estas cousas. Seguimos. Pasamos. Ritmo e sincronía, é o que estábamos traballando aí, vale? Traballar nun ritmo. Ás veces usamos metrónomos. Eu poño os metrónomo. Entón, marques, por exemplo, que ou cunha canción. O metrónomo falo cando me ves que a canción gusta que pillen o ritmo da canción. Pero poño a canción, entón temos que poder camiñar co ritmo que nos marcan as nejas da canción. Entón, por exemplo, será... E todos acaban camiñando o mesmo ritmo, vale? Van o mesmo, ou... Entón, chega un momento que non podes escoitar pasos que non van no tempo. Ten que ir todos ao mesmo tempo. Entón, podemos usar metrónomo ou canción. Eso funciona, para que todos vayan meténdose no que é a creación de grupo, vale? No funcionamento coral. Pasamos. Aí imos a persoa, imos a ela, vale? Espera un pouquinho para a creación de grupo, pero temos que atender a cada un deles. O tratamento, temos que saber que non podo tratar os catro iguais, porque non son iguais. Para iso está todo o traballo previo que tiven que facer, vale? Entón, pois haberá que necesite isto, haberá que necesite isto. Pero, ollo, temos que saber medir, porque mellor ela ve iso e tamén necesita isto, vale? Pero todo iso temos que, co día a día, cas sesións, coa sensibilidade, coa humildade, que todo o que fixamos no principio, ir vendo todo isto, vale? Todos teñen que ser, non, espera, todos teñen que sentirse importantes, todos, por igual, vale? Todos teñen que sentir que son parte do grupo, que achegan algo ao grupo e que o grupo está para eles tamén, vale? É como unha relación. Temos que sentir importantes. Co que damos e co que recibimos. Con todo. O xogo, porque o teatro é xogo fundamentalmente. É xogo. Pero é un xogo colectivo. Vale? Vamos parar un momentinho aquí. Creo que tiña anotado. Bueno, xa ao final xa mandei as chuletas á merda. Xa non me acordo disso. Sí. Claro. Eu aquí sempre uso a metáfora de xogar ao fútbol. Non? A mí pode gustar moito xogar ao fútbol. Eu non xogo ao fútbol na casa. O meu irmán, os meus colegas, non? E xogamos o fútbol e pasámoslo de puta madre. Ué, que ben xogamos, que ben, vos trabalha caño che fixo, vale, sí. Pero un día non me podía xogar a un equipo de fútbol. E non é igual xogar o fútbol na sede da casa que xogar nun equipo de fútbol. Isto, donde eu traballo, como eu traballo, é un equipo de fútbol. Para que te dá esa metáfora. Entendes a historia? Hai unhas regras, hai unhas normas, hai técnica que traballar, hai unha preparación física que hai que facer, todo iso, vale? E traballamos para un objetivo común, que é funcionar como equipo. Vale, pois se equiparades iso do fútbol, do deporte, do balonmano, do baloncesto, o teatro é exactamente o mesmo. Vale? Entón, se chegan aquí, teñen que asumir que hai unhas regras. E que o camiño facémoslo xuntos. Eu vou ser o adestrador, digamos, vou ser o adestrador,
E non son máis importantes que os xogadores, evidentemente. Pero todos xuntos somos ese ritmo. Eso é algo que hai que meter na cabeza. Somos un colectivo que traballamos para uns obxectivos comuns. Seguimos. O físico. O teatro é unha disciplina física. O meu método é sempre traballar dentro do corpo. Agora íxemos a facer un pouquinho máis. Este aquí era un pouco máis teórico, íamos a traballar... Non, dai para atrás. A preparación física para min é básica no teatro. É básica. Eu necesito para a miña maneira de traballar. Pero xa vos dixen, non todas as maneiras son así, vale, é a miña, simplemente. ¿Sí? Dalle. Vale, por exemplo, hai que distinguir dúas cousas. Dentro da expresión física está o movimento e o desplazamento. E non é o mesmo. O movimento é o que eu faço. Ese é o movimento. E o desplazamento é a situación do meu corpo no espacio. É o seu cambio. Entón, non é o mesmo. Vale? Porque eu podo traballar un movimento intenso dende aquí, dende estático, unha tensión determinada, vale? Pero podo facer iso movéndome polo espacio, e non é o mesmo. Non se traballa da mesma maneira unha cousa que a outra, hai que ter en conta as dúas. E hai que aprender a combinalas tamén. Por exemplo, eu teño notado aquí textura de movimento. A ver, vou intentar axuda, verdad? Isto basease nas teorías de Moulada, onde se sabe quen é, un tipo que xeraba a danza, que notaba a danza, e que tiña unha análise de tipos de movimento determinados, vale? Pois eu collín esas teorías e adaptei a miña maneira de traballar con chavales, vale? Non son profesionais da danza, pero sí que poden entender que, se por exemplo, lle poño un metrónomo que fai este ritmo, e lles digo, quero que con cada golpe o teu brazo se desprace 90 grados, desta maneira, así, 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 como ti queres, vale, combina. Dunha vez este, doutra vez este, outras veces este, dúas este, como ti queres. Entendes como vai, verdade? Vale, facemos, vale? Podemos facemos tamén, separados para non bater. Sí, sí. Se facemos así, se los tengo. Aquí los estudiantes. Claro. Ves, os paso non é mellor. Entón me marco aquí, me faco. Baixalos. Tamén, xa xogamos a sincronía, vale. Entón, agora díceles, ben, o movimento podo facer así, como acabas de facer vos, o movimento podo facer así. O movimento podo facer así. O movimento podo facer... E pode ir ao mesmo tempo. Bájame das palmadas, por favor. Podemos andar as palmadas para o mercado. Vale. Aquí, seguido. Ao mesmo ritmo, Non me podo. Sigue! Vale, entón poso. Sigo en ritmo, vedes? Pero hai unha diferencia. Isto a... Hai distinta tensión nos meus dedos, distinta tensión na miña man, hai distinta tensión a hora de facer o movimento. Se quero facer unha escena violenta, os meus movimentos van ser distintos se eu quero facer unha escena suave. Ainda que realmente o desplazamento sexa o mesmo. Vale? Aquí fago así, un movimento suave, acollo despois un movimento, e aquí fago intenso. Vale? É distinta a miña textura. É distinta a miña textura de movimentos, entendedes? Entón iso hai que traballarlo tamén. E depois está, non, espera, o ritmo interno. Ui, isto está jodido. Está jodido, Está jodido. O ritmo interno é... Podes volver a facer ese ritmo, pero un pouco máis sin medo, por favor. Vale. Entón, o meu ritmo interno está aí. Estou aí. Entón, vou interactuar contigo, vale? Viste, fun en ritmo, máis ou menos. Viste, non sei se a miña acción foi ese ritmo. Vale, o meu ritmo interno é ese. Agora fai máis rápido. Vale, vale. Vale, o ritmo externo foi o mesmo, aproximadamente, non? Non son moi bom, pero máis ou menos foi aí. Pero o meu ritmo interno cambiaba
porque estaba co ritmo que ela me estaba marcando. Entón hai unha maior intensidade interna no meu personaxe. Non sei se percibes isto cando fago a acción despois. Cando eu a toco despois, é moi distinto. Moi distinto. Se eu a toco cun ritmo pausado, interno, a cun ritmo acelerado. Se eu lle vou dar unha hostia, non podo estar cun ritmo pausado. Porque vai haber un fallo na interpretación. Se eu lle vou dar unha hostia, teño que estar cun ritmo alto. E se lle vou dar un pico, tamén teño que estar cun ritmo alto. Pero ten que haber unha textura de movimento moito máis suave. Entendes? A combinación destas cousas fai que apareza o personaxe dunha maneira ou doutra. Non sei se queren seguir o que estou explicando. Se non pararme, por favor, vale? Esta combinación, para mí, é fundamental a hora de crear o personaxe. Vale? Se nos fixades, estamos facendo todo a partir do corpo, nada a partir da cabeza. Todo a partir de ritmo, de movimento e de desplazamento. Nada máis. Hasta agora non empezamos a pensar. Desplazamentos, temos que analizar, por exemplo, o camiñar, a maneira de camiñar, ímolo ver tamén dentro de un pouquiño, a maneira de deterse, como nos detemos, por exemplo, se camiño, eu non podo camiñar e facer un cambio de dirección así, isto é unha cagada. Vale? Se eu fago un cambio de dirección, ten que ser o pé, claro que cambio de dirección, vai para ese lado. Entón eu faría así. E non me seguindo. Quer dizer, non podo facer un cambio de dirección así. Mierda. Non pode ser. Ten que ser lógica. Porque non o facemos realmente. Ninguén o faz. Seguimos andando, viro para ali, vou para ali. E se vou para a dereita, coño, vou para a dereita. O pé marca nesa dirección. O sea, isto que parece que é unha chorrada, o sea, non o fan, E fan así, Entón, iso hai que traballar, sistematizarlo, vale? Como nos detemos, como nos paramos, porque claro, facemos exercitantes, por favor. Eu este día fago sempre con música. Entón, cando para a música, teñen que pararse. Vale? Non me xera que... Ben, ni tan mal. Pero cando facen estes chavales, o que fan é... Se non estamos así, o... No, hai que guiarlos para que se den conta de que iso non é. Iso non ten sentido ningún, non ten lógica, non responde a nada. E os cambios e todo iso. Porque o fundamental para o control do corpo, o control do espazo, é a potencia. A potencia é, definición aristotélica, aquilo que está previamente ao acto, non? É a tendencia cara ao acto. Entón, por exemplo, hai que explicarles que sentade. Aquí. Sí, da maneira que queirades. Vale, sentade da maneira que queirades. Ben, entón agora teño que ver cal destas posicións é a máis potencial e a menos potencial. É dicir, cal destas posicións é a que me permite acceder máis rapidamente ao acto. Que diríades vos? Cal é máis potencial e cal menos? Como? Para comenzar unha... Para facer unha acción. Facer unha segunda. Esta é máis potencial? Coincido con vos. É a menos? Probablemente. Por que? Porque para iniciar unha acción ten que romper previamente a posición. Entón, a posición moitísimo menos potencial. E se eu me poño así, probablemente se eu que estea sentado nunha posición máis potencial. Entendes? Porque para poñerme de pé, para desplazarme, para lanzar un movimento con a mínima distancia, é moito máis fácil que a dele. Entendes? Entón, todo iso hai que controlarlo. E despois, porque... Poñenos de pé, por favor. Baixa, quedas ti. Baixade. No, baixade. Fora! Coño. Ben, quedas ti en escena, vale? Entón, ben, ímonos namorar. Non, ti non podes verme. Mira para diante, o noso ollo ve 180 graus. 180 graus, entón, ti ves así. Mentre non este aí, ti non me ves, vale? Entón, eu entro en escena. Vale. Que diré? Sí, tú sí. Sí. Es o único que está. Que diré? Ben, fixados. Estou nunha posición correcta espacialmente para que vos vexades que eu quero ir a él. Por qué? Porque estás en medio. Non é por iso. A ver, podes volver a facer? Bueno, vai ser peor. Vai ser así.
Pero así non é o mesmo que antes. De outra maneira distinta, non? Porque estás negado. O teu corpo estaba ligeiramente girado. Olvidado. É máis tenso. Esta posición na que eu me sitúo é correcta para demostrarnos a vos que quero chegar a ela, porque hai moita distancia. Se eu, volvo a ser outra maneira, non? Que é ese. Non me dis. Como vos demostro así que quero chegar a ela? Se xa estou nela. Esa é a potencia. Se eu quero abrazada, estaré ben situado aquí. Se quero abrazada. Non. Se quero abrazada, estaré ben situado aquí. Porque estou en potencia 1. O que chamo de potencia 1. Pero se non a coñeces, estás perfecto. Non penses ainda. Só espacio, vale? Non penses ainda. No, o texto final, sabes? O texto final. Eu estou aquí. Se quero abrazada, aquí estou na potencia correcta. Ven aquí, mi amor. Verdade? Pero se eu quero abrazada... Mierda! Non dou. Pero ao contrario, se eu quero demostrar que teño moita ansia por chegar a ela, é mellor a distancia porque teño que romper toda esta potencia. Entón, isto sería unha potencia 3. Vale? Ben, pasamos. Porque imos xa que cousa. Non, para atrás! O xerme. Vide para arriba. Escapar. Non, este é a base unha das bases fundamentais do meu método de creación do personaxe a través do corpo. Dalle aí. 4 elementos. 4. Un é o centro de gravedade. Este é o número 1. Dalle aí. Pim. Centro de gravedade. Vale? Que é o que pesa o meu corpo. Pero o meu corpo localizado nun punto central que xa por eso se chama algo así como jaro, que é o punto de equilibrio que está aquí situado entre o enviejo e o divertido, sabes? Aquí neste punto de aquí da... Sí. Que se... Sabes o que é andar? Decir como definirías andar? Poñendo para dentro do outro, verdade? Sí. Non exactamente de antes, pero bueno. Sí, vale. Camiñar e caer. Camiñar e caer. Eu para camiñar teño que desequilibrarme e evitar a caída. Teño un punto de equilibrio aquí, está situado nesta zona máis ou menos, aproximadamente. En teatro decimos que sí, vale? Se hai un biólogo que fala de outra cousa, pero en teatro decimos que sí. Está aquí. E teño establecido nunha base. Entón, mentre esteja nesa base, non caio. Vedes? Non caio, porque está nesa base. Pero se eu faço unha base menor e lanzo este centro para adiante, afusilo. E por que non afusilo? Porque poño un tropé. O sea, cada vez que camiño, caio un montón de veces. Un montón de veces. E o que faço é evitar a caída, creando unha nova base. Esta nova base que faço, se vos fixades, permíteme esta aquí, vale? Este é o centro de gravidade. Pois eu podo facer que o centro de gravidade tocoche, vale? Isto aí que dixen sempre. Tocoche, vouche mover, tal. É igual, dicir estas cousas, vale? Fai que todo flúa de outra maneira, vale? Hai que ter un tacto, non? Tocoche, vale? Entón toco aquí, entón salta, por favor. Para arriba ou para adiante? Para baixo non sei saltar. Para adiante. Non, para arriba, perdón. Si, pará. Vale. Salta, ben. Ben. Agora vou facerche vouche cambiar un pouco, vale? Salta. Mais baixo. Non é igual, é que non é igual. É un centro de gravidade pesado. Vale? E agora ímolo cambiar. Agora vai molar, xa. Toca. Salta. Salta. Sí. Ese é un centro de gravidade lixeiro. Claro, que mierda é isto? Para o seguinte. Se eu creo un personaxe determinado, vai fazer falta un centro de gravidade pesado. Un corpo que pesa. Pero hai un corpo que non pesa nin na cabeza, nin nos ombros, nin nas mãos. Que pesa aquí. No equilibrio, no centro de equilibrio. Entón, este é un centro de gravidade pesado. É isto. É como se houvese unha cinta, un cordel que tira de min cara abaixo. Vale? Este é o centro de gravidade lixeiro. É como se houvese un cordel que tira de min cara arriba. Se quero ser un personaxe máis elegante, por exemplo, terei que ter un centro de gravidade lixeiro. E se quero ser un personaxe canso, vai ter un centro de gravidade pesado. Se vos fixades, non estou racionalizando. Estou buscando no meu corpo. O sea, un personaxe canso, centro de gravidade para baixo. Non me complico a vida de porque está canso, nada así. Elegante, lixeiro, e non me complico a vida. Só o corpo. Vale?
Seguinte punto. O eixe. Poñémonos aquí, por favor. Ponte aquí. Ponte detrás dela. Ponte aquí ao seu lado, mirando para ela. E ponte aquí. Exacto. Aí, mirando para ela. O eixe é vertical do corpo. É como se houvese unha liña dende aquí que vai ata o chan. Este é a súa vertical, ese é o seu eixe. Podemos botalo un poquinho para diante, un poquinho para atrás, un poquinho para un lado, e un poquinho para o outro lado. Sempre que, toque, vale? Sempre que o seu centro de gravidade non sobrepase esa base, porque senón caemos, vale? Entón, un exercicio que facemos para localizar o eixo, isto non se da creación do grupo e a afinación. Este é o barco, vale? Temos o mastro no medio e móvese. Entón, que vas a mover? Para diante, para atrás, para o lado, para o outro lado, vale? E vos tedes que, vos sodes parte do barco, que ires co que marca o mastro, vale? Evidentemente, que vaya para atrás vai ser menos que o que vai para adiante. Quero dicir, no desplazamento lateral que está a altura de ombreiros, vai poder ir máis que era para atrás, vale? Pero non nos interesa chegar tanto, nos interesa é descubrir o noso propio corpo. Cando o noso corpo se move dentro do eixo. Cando queres, por favor. Intenta, sí, vale, foi fallo. Intenta sempre pasar polo, como se fose unha panca de marchas, polo, sí, polo ferro, non? Polo punto neutro, vale? Cuidado, ves? Aquí está fracturando o eixo. Mal. O eixo non se fractura. Por que para localizar cal é o noso equilibrio? Vale? Entón, se queremos localizarlo, podemos trampearlo. Vale? Seguimos. Ben. Seguinte punto. Mentre que facendo isto. O punto das emocións. Isto é fe. Isto é fe. Vamos. Tócoche, vale? O punto das emocións... Non. Apretademos moito. Aí. No. Apretademos moito. Sí, no. Cada un así mesmo. Tensale o corpo aí. No. De verdade. Aí, tensión. Pero que sonido? O sin son, pero... Bien. Vale, tensión física. Temos tensión física, vale? E tamén temos tensión emocional. Que isto vos explicarei un poquinho máis. Joder, se me dá tempo. Tensión emocional. Toda esa tensión pode fluir ou non fluir. Por onde flúe? Por un punto que é o punto das emocións, que está aquí. Entón, o que facemos é... Pechando, digo a palabra. Casa. Vale, sí, dicindo. Aprenda. Sí. Casa. Entón, eu pecho isto. Esa enerxía... Casa. Vale, cambia a maneira de decir se pechamos as emocións, se facemos que queden dentro, ou se abrimos e deixamos que fluan. Pero é un pouco fe. Pero para evitar a fe, o que facemos é, as primeiras sesións, trampeámoslo. Apretamos ben co dedo e trampeámoslo usando os ombros solos, vale? Se pechamos, trampeamos un pouquinho ombros para diante e ombros para atrás. Isto, facédelo todas e todos. Todo o mundo fai. O único que facemos aquí é sistematizalo. Imaginade, saímos da casa, pisamos unha merda. Eu digo iso aos chavales, non? Saímos da casa, íbamos para almorzar, non había nada que almorzar. Abriste a porta, pisaste unha merda. Aí ides arrancando, de repente pesa a chover. Chegades á escola, que está ali aquí para que me vale, falo. Venga. Imos sumando. Imos para a clase, a ver, nota, estás, 1, 2, 5. Bien. Vale, día profesora, bueno, a ver. Quen ten o exercicio feito? Pechamos, o noso corpo pechas automáticamente para pasar desapercibido. Se estamos así non queremos que nos falen, entón o noso corpo sendo a gravidade pesado, fracturamos o eixe, o punto emotivo pechase. O único que fago é todo iso que todos facemos, intentar sistematizar o que eles o vexan. Vale, ese é o objetivo, que eles vexan como actúan realmente, que se den conta de que fan iso de maneira real. O que buscamos é algo do corpo que o exprese. Neste caso, focalizando o punto das emocións aquí, pechando ou abrindo. Despois se nos poden pechar nem abrir, pero para localizar ao principio sí, vale? Seguinte punto que se non pechamos. O paso, non, para atrás. O paso que sería, o paso, articulámoslo en 4 partes, esta é abaixo. Un paso máis enérxico sería cando sai da cadeira.
Estou facendo demasiado rápido porque leva meses, vale? Pero para darnos unha idea. Un paso máis aquí transmite menos enerxía. Mais aquí. O primeiro que avanza da perna é iso. O primeiro que avanza é isto, menos enerxía. Entón sería... É un menos enerxía ainda, sería desde as puntas dos pés. Xa sería... E agora combinámoslo todo. Vale? Quero que camines, por favor, con centro de gravidade pesado, así cheo, co eixo vertical, o punto das emocións pechada, vale? E co paso dende abaixo, o sea, o primeiro que avanza da tua perna é a parte máis baixa. Vale, toca, sí? Veña, va, camiño. Pero que ti camiñe normal. Vale, camiñe normal. Sí, camiñe normal. Vale, sigue camiñando así, por favor. Ahora veña. Vai ser ao contrario, vale, vai ser centro de Pero gravidade. hasta onde sigo camiñando? Sí, esto tamén me pasa, diría que me fa na parede. Ben, xa, intenta mantelo aí. Vas moi ben. Dicir, ya que estás facendo moi ben. Vale. Ahora, centro de gravidade lixeiro. Vale. E podes emocións a ver. Abrimos este... Camiño. Aí vas. Xa temos dous. Vale. Aí unha parede. Xa temos dous xermes distintos. Desde que empezar a traballar. Para que me entendades, ven sendo como isto. Isto que vou puxen aquí é o dibuixo previo a facer un dibuixo nun cómic ou nunha pintura. Primeiro temos que poñer liñas corporais, expresión, vale. Se somos capaces de fixar isto, e hoxe me sai un personaxe, imaginar, espector, fai un personaxe que me gusta, porque físicamente móvese ben, a través da improvisación, do que lles propuxe, do que dice, e móvese como se move, desa maneira, eu dixo, vale, pois tiñes un corpo así. E dentro dun mes, dixolle, faime ese corpo, e pode reproducilo, porque sei que tiñe un centro de gravidade determinado, un punto emotivo determinado, e un paso determinado, entendedes? Entón, un traballo que facemos hoxe vai para dentro de 3 meses. Por iso o fago. É como facer o esquema de movimentos previo a dibuixar un cómic, para que me entendades, vale? Co seu corpo, sí? Ese é o fundamento do xerme. Seguimos. Rosalía, o círculo. Isto é para a vida tamén. Eu uso na miña vida. Isto somos nós. Somos un redondel. A parte de dentro é a persoa. Si esa é un manual de psicología chusco, vamos a definir máis ou menos desta maneira. O dentro é a persoa, a miña emoción, a miña percepción, a miña interacción coa realidade. O que está no medio é a personalidade. Como se adapta a miña persoa ao medio no que vive. É como a cultura, a situación na que eu me criei, me vai modificando.